O Museo Banyin Klang amplió seus fondos e suma unha nova sala de exposicións e tamén contará cun centro de investigación. O Museo Banyin Klang da Pobra exhibirá novos fondos aos seus visitantes grazas á última cesión que realizou o investigador e neto do escritor Xaquín de Banyin Klang Alsina. O Concello da Pobra do Caramiñal decidiu ampliar o museo, polo que atado agora o coñecido como auditorio convértese en sala de exposicións e en centro de investigación. Reparou todo o suelo, se lle dou, bueno, pois un ambiente para que sea unha sala importante, que é verdade que ao principio, pois o mellor, eso aínda o vamos a reservar un pouco, pero vai acabar sendo unha parte moi importante. Tamén se fixo a restauración de todo o chan da sala de abaixo, que se cambiou todo a madeira que había debido a unha inundación, pois aproveitamos e damos unha volta e quedou todo cunha plaqueta maravillosa imitando a madeira, que nos vai a facilitar tamén o, bueno, pois as exposicións ali e todo o que podamos colocar. Isto que quere decir? Pois que estamos apostando por o museo, queremos que crezca, que sea un museo de referencia en España. Obras nas que se investiron alrededor de 35.300 euros. Lojo afirma que se crea un eixo cultural, xa que se fixeron dous pequenos auditorios, un no edificio da biblioteca. Con unha capacidade de alrededor de 60 persoas, eu creo que para unha presentación de libro e así está ben, e outro, pois tamén o fixemos na cofradía. Temos un convenio coa cofradía e ali fixemos outro auditorio da mesma capacidade, alrededor de 60 persoas, máis unha aula de estudios. Entonces creamos así un eixo cultural que vai, pois, museo, biblioteca, auditorio, e así vamos ter unha ruta cultural na Pobra. Eu creo que hai que poñer en valor e nada, e que traballaremos para dotalos de contido e que sexan uns espacios culturales importantes. Ademais, dotase dun espazo de investigación no propio Museo Banyin Klang. Eu creo que é verdad que o mellor, bueno, ao principio, pero ao final se vai a volver nunha sala bastante importante para que se poda investigar e utilizar, e ese era un pouco o compromiso que adquirimos con Xaquín del Banyin Klang. O director do museo, Antonio González, agradeceu a implicación do Goberno da Pobra na mellora das instalacións. O museo necesitaba ampliarse, é dicir, é un museo que ten as súas orixes nos anos 80, que foi enriquecendo felizmente a súa colección de arte e a súa colección de materiales, e tiñamos ese hándicap para o público, sobre todo, porque os que traballamos vémolo, que había moitísima obra de arte, sobre todo arte plástico e documentación que o público non sabía que existía. Publicábamos de vez en cando por as redes sociales, pero agora vamos a ter unha sala, a antigua sala de iconografía contemporánea, pois vai a ser sala de exposicións de iconografía de todos os artistas que nos foron cedendo material. Vai a haber obras de Ciro López, Domingo Regueira, Héctor Picallo ou Manuel Ayaso. Vai a ser un punto de referencia pola iconografía banyinclaniana a nivel galego cando mínimo. Esta outra sala, o que se fixo foi, como vedes, eliminar o auditorio, porque necesitábamos crecer cara a algún lado. Vaise ganar para dous usos, pode ter máis usos, pero dous usos principales. Boa parte de material antigo ou de material que ten un pouquiño máis de necesidade de cuidado polas luz e demais, vai estar exposto aquí, polo tanto vai ser tamén sala de exposición. Ademais de contar co centro de investigación, a estrea oficial destas novidades coincidirá coas 26ª xornadas de homenaxe a Banyin Klang.